Ribeira loce este Nadal máis fermosa se cabe grazas á implicación dos veciños e do tecido comercial que se sumaron a participar no concurso de decoración que convoca cada ano o Concello. Ribeira está moi bonita, Ribeira está agradable, Ribeira está iluminada e creo que iso pois, tamén en parte é culpa vosa, unha culpa moi positiva, que, verdade, nós estamos agradecidísimos. Sin a vosa colaboración, sin a voso compromiso, pois sería imposible. Houbo moitos participantes no que se refire a comercios, tamén a hostelería máis participantes que outros anos, e, polo tanto, pois hoxe estades aquí, os que mellor o fixeches, ou os que decimos ou cree a xente que mellor o fixeron. Así que ese esforzo merecido, que o disfrutedes con este pequeno agarimo, que non deixa de ser, pois, un agasallo en nome de todos os ribeirenses. Esta mañá os afortunados gañadores recolleron as súas cestas de Nadal. Entregouse un premio xeral e outro á mellor fachada de cada parroquia. Na categoría de hostalería, os premiados foron a cervecería Morrison e a xamonería Otear, mentres que en comercio os mellores escaparates foron os de Confeccións Teresa e Carnicería de Juana.